boas tardes, noites. Ben, en maio de 2013 aprobouse neste Parlamento un acordo para crear un grupo de traballo para que implementase unha serie de medidas para fomentar a incorporación de mozos e mozas á actividade agraria. O goberno galego incumpriu ese acordo unánime do Parlamento, non fixo máis que dúas xuntanzas preliminares en continuidade posterior. O primeiro punto dese acordo era dotación de recursos técnicos e humáns para as oficinas agrarias comarcais especializados para o servicio de fomento de incorporación de mozos e mozas á actividade agraria coa funcións de estudo, titoración e seguimento de proxectos de incorporación e asesoramento técnico e de xestión ás explotacións agrarias. O sentido da incorporación deste punto e daquela proposta era que para nós é condición indispensable para asegurar o éxito de moitas iniciativas de incorporación á actividade agraria, onde a transferencia de coñecemento e a innovación son indispensables, así como o seguimento constante e asesoramento dos proxectos. A pesar de dito acordo, a liña da Consellería de Medio Rural e do Mar foi a de continuar co progresivo deterioro das oficinas agrarias comarcais, aplicando o sinxelo sistema de que sistemáticamente non se cubren as vacantes daquelas persoas que deixan de exercer a súa función. Podemos poñer moitos exemplos de oficinas agrarias comarcais onde xa non quedan técnicos e só existe un administrativo para abrir a porta, recoller papéis e non poden cumplir esa función que nos creemos que é primordial, inversión necesaria e que tería rentabilidade asegurada de dinamización, revitalización, asesoramento, seguimento e que non ten que estar só restringido, como nos decíamos, o tema agronómico, sino que tamén ten que haber sociólogos, economistas, xente con experiencia no marketing, etc. etc. Creemos que o rural necesita desa inversión en coñecemento. Ben, recentemente coñecimos a intención de amortizar 130 prazas da redacción de postos de traballo da Consellería, das cales o 60% corresponden ás prazas de oficinas agrarias comarcais. Isto ven a confirmar o que nos xa decíamos. Evidentemente, esas prazas que se pretenden amortizar xa corresponden a xente que non está a desempeñar esa función. Están prazas baleiras. Outro dos factores fundamentais para o agro galego é a investigación. É a investigación pública, onde deben de estudarse aspectos clave, como son cultivos forraxeiros e técnicos de cultivo, para esa transición cara a unha gandeiría menos dependente da compra de pensos e de outros insumos, a consecuencia de reducción de custes e poder competir en igualdade de condicións co resto de países europeos que sí que teñen esta condición, estudio de variedades hortícolas, frutícolas de calidade, adaptadas ás nosas condicións, e atractivas para a venta, ou técnicas ecolóxicas de protección de cultivos, mellora de eficiencia da alimentación animal, eficiencia dos sistemas de producción, técnicas de cultivo en sectores con potencial para a diversificación do noso sector agrario, etc. Moitos máis que deben de ser fiares fundamentais para o noso futuro. Ben, pois o centro de investigación máis importante deste país, o CIAN, en Mabegondo, sufriu nos últimos anos recortes irreversibles. De 2012 a 2013, nin máis nin menos que se reduciu o 36% do persoal investigador. Son un exemplo. A situación, por outra banda, de falta de expectativas dos licenciados de ramas agrarias da Universidade da Politécnica Superior de Lugo fai que estas estén baleiras de alumnos e donde hai 10 anos ramas se matriculaban máis de 100 alumnos por especialidade, hoxe son 10, 12, 15, como moito. Eso fai temer aos propios profesionais, profesores desta universidade pola súa continuidade e polo propio futuro desta institución. Na formación agraria tamén, os recortes foron nos últimos anos drásticos, recortando medios humanos e materiais nos centros de formación e experimentación agroforestal. Unha vez máis, repetirei que recientemente publicouse esa estadística sobre a estrutura das explotacións agrarias na que di que o 60% da poboación ten máis de 60 anos de poboación agraria, de titulares de explotacións agrarias. Polo tanto, para manter a poboación agraria en niveis similares aos que hoxe temos,
teríamos que incorporar no próximo período 2016-2020, poño eu, 2021, incorporar con éxito a miles de persoas, e isto non é unha exageración, miles de persoas, e temos en conta que hai 79.000 titulares de explotacións agrarias e o 60% deses teñen 60 ou máis anos, se falamos de miles de incorporacións, non nos estamos equivocando ni estamos exagerando. Pese a esta grave situación, nos seguimos pensando que existen no rural galego condicións e potencial para revertila. Como se expoñía no acordo aprobado en maio de 2013 no Parlamento Galego, existen no rural vivendas baleiras que perden valor día a día, existe terra, existen enerxías renovables, existen sectores con potencial saída no mercado, existe un aprecio polo produto galego como produto de calidade fora das nosas fronteiras, e só falta unha política coordinada en prol deste objetivo para crear riqueza a partir da actividade agraria. Para ello sería necesario un plan integral que non é obxecto desta iniciativa, que se centra nun aspecto para nós fundamental, que é a investigación, a formación e a transferencia do coñecemento. Son necesarias medidas urxentes, simplemente para manter o nivel da poboación agraria, pero creemos que, ademais, o obxectivo debería de ser máis ambicioso. Como xa decía, existen moitos sectores subdesenvolvidos no noso país, moitos recursos abandonados e ociosos que poderían valer para crear iniciativas da xente moza. Existe unha gran marxe e unha gran necesidade para desenvolver un sector da transformación enfocado cara aos alimentos de calidade que xeren valor engadido e emprego. E o cambio terá que vir a través de novos paradigmas da sostenibilidade, da agroecoloxía, a diversificación, a aplicación de enerxías renovables, priorizando a investigación e a innovación para a creación de produtos e servizos diferenciados e de calidade. E para iso non hai outra que un sistema público de investigación e de transferencia do coñecemento, de innovación e de apoio técnico. Na agricultura non hai outra alternativa. Xa as probamos nos últimos anos. Os sistemas privados de asesoramento, de apoio técnico, non funcionaron, fracasaron. Fracasaron, non foron capaces de darlle un marco laboral aos técnicos para traballar no rural galego con estabilidade e poder convertirse verdadeiramente en expertos na súa materia. Fracasouse. Polo tanto, non hai outra solución que un sistema público de investigación, de formación e de asesoramento. Como tamén xa coñecen países como Noruega, Dinamarca e Estados Unidos, que están nos últimos anos a potenciar este sistema público con contratación tamén de persoal. E nós tamén creemos que o sistema público sí que pode tirar da economía e que se pode crear emprego público que a súa vez xenere emprego privado. Por iso, a nosa proposición contén unha serie de puntos que creemos que poden ser incluso engadidos outros máis, pero que para nós eran imprescindibles para implementar o que nós chamamos un plan de emprego, de investigación, formación e transferencia do coñecemento no rural. Primeiro, que se retire esa proposta de amortizar as 130 prazas da Consellería de Medio Rural, que afectan as oficinas agrarias, os centros de investigación agrarias, ademais de tamén do sistema contra incendios, e proceder a cubrir esas 130 prazas. Son necesarias, son rentables. Se falamos de cantidades económicas, veremos que son insignificantes ao lado de que, por exemplo, do que se gasta en extinguir incendios, e cun resultado bastante menos productivo, por certo. Contratación de 150 técnicos que cubran áreas de producción agroforestal, procesos de transformación de alimentos, comercialización, financiamento, titorización de proxectos, plans de mellora para un plan de incorporación a actividade agraria para o período 2016-2021, ese que ten que incorporar con éxito a miles de homes e mulleres. Reforzamento do persoal do CIAN para que volte aos niveis de persoal de 2011, cando menos. Cubrir as vacantes que existen na actualidade nos centros de formación e experimentación agroforestal. E despois un plan para a Escola Politécnica Superior de Lugo, que defina obxectivos e medios necesarios para a investigación na docencia, e evidentemente que se modifique o PDR enviado a Bruxelas 2014-2020, introducindo un novo modelo de asesoramento e investigación
baseado no sistema público e na súa racionalización. Unha observación da Comisión Europea decía que o modelo que se enviou a Europa só estaba centrado en exclusiva no coñecemento da normativa, un enfoque claramente burocrático, e que había que enfocalo cara á innovación, e que Europa, lle teña que decir eso a un goberno galego, pois ten delito. Remato xa. Por lo tanto, creemos que de moitas das inversións que se puderan contemplar nun goberno galego, esta é das máis rentables. É moi rentable, son inversións que só dependen do convencemento que sin coñecemento non hai futuro no agro galego. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señor Sánchez.